Fun unha vaca como as que debuxaba Castelao. Vedes o prado da imaxe? Pois aí non vivo. Non vos riades, que o conto é triste. A cousa é que son unha vaca de fábrica, alo menos ali lembro estar dende sempre comendo entre as barras de ferro. Mais chegou o día no que me obrigaron a subir nun camión canda as miñas irmás. Leváronnos pola estrada durante un día enteiro, ata que chegamos a un lugar onde nos fixeron entrar nun edificio con máis descoñecidas. Ao chegar a ese sitio decateime que ia rematar a miña vida, vin morrer primeiro as que ían diante de min. Ben, xa sabedes como rematou a historia. Agora o meu cadáver, seccionado e congelado, agarda nalgún local de comida rápida a que me botes o dente. Pregúntome se serás capaz sequera de valorar o meu sacrificio. Xa vos dixen que o conto era triste.